Hola, ya está. Es que me mandan a hacer palmada. Perfecto, vale, vale.
Boas tardes a todos. Iniciamos este pleno extraordinario no cal firman a solicitude don Javier Gestal, doña Rocío Rabuñal, doña Nerea Álvarez e dona Inmaculada Mantiñán. Por lo cal, doulle paso, disculpa a súa asistencia, Natalia. Pasen a defender a proposta, por favor. Señora Rabuñal. Ou prefiere... No, é pleno extraordinario, urxente, non fai falta xustificar. Vale. Dende o Grupo de Alternativa dos Veciños solicitamos o día de xuño pois o pleno extraordinario urxente onde, como todos ben ustedes saben, o punto a tratar é o debate sobre a implantación, información, programación e organización do ciclo formativo de grado básico en mantemento de vehículos ou calquer outra no IES de Carral para o curso 2026-2027 e os seguintes, e a adopción dos acordos que procedan en relación coa información, participación da comunidade educativa e posicionamento institucional do Concello respecto desta medida. Primeiramente, gustaríame, señor Mouriño, agradecerlle que convocara o pleno para as 8 da tarde, tal e como solicitamos, para que poidese acudir a cidadanía e a comunidade educativa. Damoslle as gracias. Tamén queremos darlle as gracias por non limitar o aforo para estas 3 ou 4 persoas que están aquí. Primeiramente, queremos deixar moi claro que dende o Grupo de Alternativa dos Veciños de Carral que nin o noso partido, nin os que forman parte de él, nin os pais, nin as nais, nin os profesores, nin o equipo do IES de Carral nos opoñemos á formación profesional básica, nin á formación de ningún tipo. O que se ven reivindicando nas últimas semanas é a oposición a unha imposición sen diálogo, sen información, sen planificación e sen organización. Alternativa dos Veciños, pais, nais, mestres, nunca, en ningún momento, se loitou en contra da FP. Ao contrario, quérese un FP, pero un FP de calidade. Abogamos polo avance, polo progreso, pola mellora de Carral e de todo o que sea bo para o Concello, para o pobo, e neste caso, para a educación, pero non a calquer precio, non a golpe de imposición e sen que exista unha seguridade técnica, un diálogo, un consenso, unha garantía de medios humanos, organizativos, de planificación, de espacios, non unha imposición, sen ter en conta a opinión dos que saben que neste momento son os que todos os días están no IES, que son os profesores e o equipo directivo. Dito isto, quero tamén deixar moi claro que todo o que vou a decir neste pleno estou autorizada a decilo. De todo o que vou a decir hai documentación e todo aquel que queira velo pode, sen ningún problema, acudir a nós e gustosamente se lles enseñará. O día 12 de maio, o director do IES recibe unha chamada telefónica da Subdirección Xeral de Formación Profesional e onde lle propoñen instalar unha aula portátil para 2 anos, en principio, de mantemento de vehículos de formación profesional básica. Nesa chamada, o director pregunta canto tempo terían para decidilo e a resposta foi mañá. Ante esa situación, o director do IES respóndelles que non é normal ter que tomar unha decisión tan importante desa envergadura nun solo día. Entón, dilles que evidentemente a resposta é non. Non lle parece serio ter que decidir algo tan importante nun só día. O 22 de maio, solo 10 días despois, chama o xefe territorial por teléfono ao director e dille que vai a visitar o centro co alcalde para falar do tema e que xa avisarían cando iban. Nese momento, o director convoca un claustro para informar aos profesores desta proposta e o profesorado fai o escrito onde queda constancia das alegacións polas que non consideran apropiado instalar esa aula nómada, posto que falta organización, planificación. O 26 de maio, o director recibe unha chamada do Concello avisando de que a media mañá acudiría o xefe territorial, o alcalde e a concejala de Educación, con idea xa de ver onde se iba a ubicar a aula. Preséntanse xa
persona que iba a facer as fotos de prensa. En esta reunión o alcalde dilles que ten unha finca apalabrada xa para colocar a caseta e que en setiembre estaría todo listo. Era mentira, non existía tal compromiso. O director explícalles que non quería que sacasen fotos ata que se decidira se se iba a colocar ou non e que o IES estivese conforme. Nesa reunión, o director explícalles que tiñan moitas dúbidas co que se pretendía facer e que non estaban de acordo por varias cousas e que había un escrito feito polo profesorado no claustro onde explicaban o por que non. O xefe territorial dilles que non se vai a impoñer en ningún momento a colocación de esa aula, que hai outros institutos moi interesados e que en ningún momento se iba a impoñer. Quedaron de que a semana seguinte pasaría a directora xeral de FP máis un profesor que estuvo en aulas deste tipo para aclarar todo e explicarlle todas as dúbidas que tuveran. En ningún momento apareceu nada, nadie, ni ninguén. Ata o día de hoxe, ninguén apareceu para darlles ningunha explicación. O 27 de maio, o director manda por escrito feito polo claustro dos profesores, para que quedase constancia dos motivos polos que consideraban que non debía implantarse a FP dual no IES de Carral. O 4 de junio, o director do IES recibe por correo interno a oferta de ciclos formativos de FP e cal é a sorpresa que, pese á oposición, aparece o Concello de Carral. En ese correo consta xa a FP que se vai a implantar. O director e o profesorado non dan crédito e respóndenlles deixando constancia de que ao Concello de Carral e a Xefatura Territorial xa tiñan ese escrito coas alegacións de por que non se quería esa aula e que por eses motivos non se está de acordo e que xa foi o que se lles había transmitido. O 5 de junio, o director volve a mandar outro escrito coas observacións, deixando claro que non queren o IES de Carral da aula nómada, pero non porque estean en contra da FP, sino pola falta de organización, de planificación e de ningún tipo de información dada polo Concello ni pola Xunta. A raíz deste novo escrito que presentan, o 8 de junio chamaos a subdirectora xeral de FP para decirlles que o día 10 saldría xa publicado no DOGA e que o día 9 pasaría polo Instituto a subdirectora xeral de Equipamentos para ver onde se poñía a aula. O día 8 pola tarde, en reunión cos pais do alumnado que foron convocados por outro tema, o equipo directivo, como é normal, como é lóxico e correcto, informa aos pais para que estean enterados de que se vai a implantar este tipo de aula no instituto e explícalles como foron as cousas. Esa mesma tarde, o alcalde xa sale en presa anunciando que se estaba valorando, cando a realidade era que xa estaba todo pactado. O director chama varias veces para falar co xefe territorial e coa subdirectora xeral de FP. En ningún momento lle contestan, non obtén resposta. Manda un correo en vista de que non lle contestan. En ese correo indícalles que o 10 de junio vai a ter lugar un claustro e que invitan a que acudan ao xefe territorial, á subdirección xeral de FP, ao alcalde, para que asistan e resolvan dúdas, xa que se lle resolvan esas dúdas non lles parece oportuno impoñer ese FP. O alcalde é invitado polo propio director o 9 de junio, cando foi coa subdirectora xeral de Equipamentos a que o alcalde acudise ao claustro e ao consello escolar que había o día 10, e o señor alcalde negouse. O claustro celébrase e o consello escolar vota que non á implantación. A conclusión é: ofréceselles o centro como unha posible FP, danlles un día para aceptar ou non, dinlles que non se vai impoñer, díselles que se pasarían polo centro para informalos mellor e non houbo máis información ata que o día 10 publicase no DOGA que na oferta da Xunta constaba Carral para facer este FP. Resulta curioso que xa desde un principio existise falta de transparencia, falta de diálogo, falta de información por parte da Xunta e do Concello hacia o equipo directivo do Instituto e que se tratase todo como con moita presa e con imposicións e sen ter en conta as alegacións nin o que votou o Consello Escolar. Pero é a partir do día 8 de junio cando sal todo á luz, cando se suceden unha serie de feitos e declaracións abraiantes, increíbles. Ninguén da Xunta nin do Concello ten a ben a falar e a reunirse co equipo directivo en ningún momento, pero sí
a sacar notas de prensa. O director do IES fai un comunicado en donde creo que quedou máis que claro cales foron os motivos e que nadie se opón á FP básica, pero sí á forma en que vostedes o fixeron. Vostedes sal anunciando unha posible negociación, valoracións, o día 8 de junio pola tarde, cando o DOGA sal o día 10 e xa estaba firmada a resolución con data do 27. Aparecen as primeiras declaracións xa o día 10, donde vostede di que se realizará nunha parcela que na actualidade non ten uso e que é de propiedade municipal. Di ao conselleiro que calquera necesidade que proposta que a dirección considere do instituto que se vai a ter en conta. Non se tuvo en conta en ningún momento o que lles dixo a dirección nin o consello escolar. Sal tamén o señor Román Rodríguez dicindo que o FP se implanta e que o instituto estaba totalmente de acordo e síntese sorprendido. Di a señora Eugenia Pérez que os nenos que van a estar facendo FP son os mesmos que están escolarizados no IES. Comentan tamén que é a primeira vez que un instituto se opón a implantar un FP. Vostede, o día 12, nós o día 12 presentamos un escrito dirixido á Consellería donde solicitamos desde a Alternativa dos Veciños que non se implante a FP hasta que o centro teña toda a información, hasta que haxa unha organización, hasta que haxa unha planificación, hasta que se resolvan todas as dúbidas. Presentamos o escrito á primeira hora e a última hora da mañán sorpréndenos as declaracións do señor Román e unha entrevista que fai vostede a Doble Cara, por diante, por detrás, falando de moitas cousas, é o tema máis importante que hai neste momento no Concello de Carral, que saltou a estas 3 ou 4 personas á calle, vostede non o toca. Ou unha de dúas, ou lle importa a vostede un pimiento o que pense toda esta xente, ou o que quería era desviar a atención e que a xente se fijara noutras cousas que a vostedes lles interesa. Resulta curioso tamén que o 22 de junio, este luns, fai vostede unha entrevista en Radio Voz. Di moitas cousas vostede. Entre as cousas que di vostede que falou por teléfono co director do instituto e que el que estaba de acordo. Quero recordar que estou autorizada a decir todo o que vou a decir aquí. Falei co director do instituto e teño autorización para decilo. Absolutamente falso. Mentira, tajantemente falso. En ningún momento o director do instituto falou con vostede para tratar este tema. As únicas veces que o director falou con vostede foi o día en que vostede veu co xefe territorial ao instituto e o día que foi vostede coa señora que veu a mirar onde se colocaba a caseta. É o día que se dirixiu a vostede para invitalo a ir ao claustro que usted se negou. É falso o que este señor dixo en Radio Voz. Queremos deixarle claro varias cousas, en referencia tamén ás noticias que publicou e que se dixeron en prensa. Non é o único instituto que está en contra, moita xente sabio. Hai outro en Vigo onde actuaron a Xunta e mailo Concello, igual que vostede está actuando aquí, coas mesmas formas de actuación, sin información, sin ningún tipo de planificación. Quero decir que tamén se dixo que iban a estar solo os nenos do instituto e que era solo reservado para os nenos que están cursando a IES. Isto é o que publica a Xunta, ciclos formativos de grado básico. Requisitos para o acceso. Alumnado escolarizado na ESO, que son os que están dentro do instituto, e persoas non escolarizadas que fagan 17, 18, 19 ou 20 anos no do inicio do curso formativo. Isto é o que ten publicado a Xunta.
Entón, dito isto, señor Mouriño, quero que a xente sepa que este ciclo formativo o día 12 vostede sabía todo o que estaba pasando no Concello, dou notas de prensa, saliu a doble cara. O día 12 a Xunta publica de novo a oferta de FP do curso 2026-2027. E hai unha actualización do mismo día 12, donde se vostedes houberan querido, podían evitar hasta que isto estuvera resolto, consensuado, dialogado, falado, planificado, organizado, podían habelo paralizado. E a actualización seguiron para diante sen facer nada, facendo caso omiso a todo o que lles decía a comunidade educativa. Quero deixar moi claro que todos conocedes o que dixo o director do instituto, en ningún momento se opoñen, eles falaron de necesidades de espacio, moitas dúbidas sen resolver, un cambio organizativo que non sabían nin como se iba a facer nin como non, falouselles dunha posible finca, pero non se lles dixo nin donde, nin cando, nin como, suporía unha maior carga de traballo que non sabrían se lles iban a facilitar personal ou non, pero eso non é o que máis lles preocupaba. Usted sabe, eso non é o que máis lles preocupaba. En todo momento, o que lles preocupaba é que iban a meter unha FP dunha rama que é mantemento de vehículos que ten unha importancia grandísima, grandísima, e que implica moitas cousas e que ninguén lles explicou. Esta FP publicado na Xunta consiste en desmontar e montar elementos mecánicos, eléctricos e amovibles do vehículo, executando operacións de preparación de superficies. Isto publicado o que é na Xunta. É o decreto que regula os aspectos específicos da formación profesional, en concreto, nesa área, describe realizar operacións básicas de mantemento electromecánico, carrocería, desmontando, montando elementos mecánicos, eléctricos, amovibles, executando operacións básicas de preparación de superficies, operando coa calidade indicada, cumplindo as normas de prevención de riscos laborais e protección medioambiental. As tarefas que van a ter que facer estes rapaces na caseta esa, a parte de estudiar e a parte de clases teóricas, son realizar operacións de mecanizado básico, seleccionando ferramentas, equipos e útiles adecuados ao proceso, realizar operacións de soldadura básica, seleccionando ferramentas, mantemento básico de sistemas eléctricos de carga e arranque, elementos de sistema de suspensión e de rodas, manter elementos de sistema de transmisión e frenado, sustituindo fluidos, comprobando a ausencia de fugas, realizar a sustitución de elementos básicos del sistema eléctrico de alumbrado e dos sistemas auxiliares, desmontar, montar e sustituir elementos amovibles simples de vehículo, reparar e sustituir lunas de vehículo, realizar el enmascarado y el desenmascarado del vehículo. E podería estar así horas, leendo o que van a ter que facer nesa caseta de obra 18 rapaces que son as plazas que hai. Vostede fala de que se vai a colocar unha caseta, pero isto implica non só eso, implica que nos outros centros que hai, onde se imparte esta formación, hai talleres e naves para poder facer todas estas funcións. En Someso, en Betanzos, en Órdenes, non só é necesario a caseta de obra, porque fai falta contenedores separados da caseta de obra para guardar os aceites, para guardar todas as pezas que se vayan usar, porque non deben estar por tema de prevención de riscos no mesmo espacio onde estean estudiando os rapaces. A parte, os aceites teñen que estar nun punto limpo separado. Gustaríanos tamén que nos explicara se eso se vai a colocar a caseta, onde se vai a colocar tamén todas as demais infraestructuras que fan falta, porque a norma establece que ten que ser dentro do recinto onde vai a estar a caseta, máis do instituto. Gustaríanos tamén que nos aclarase onde se van a poder cambiar os rapaces, porque teñen que poñer buzo. Entón, se vai haber uns vestuarios, se se van a cambiar uns 2 baños que din que vai a poñer e que vai a solicitar á Xunta, onde se van a poñer todas esas instalacións.
Queríamos tamén que se nos informase por que se impón esta formación básica en Carral cando o IES, por todas as cousas que se explicaron, non o ve apropiado, que non é correcto, por que aquí, sabendo que hai outros institutos interesados. Que nos explique como vai a ser a organización, a planificación, os horarios, o profesorado, a ubicación da aula nómada. Falou vostede que tiña a finca apalabrada na reunión do 26 de maio, que tivo co xefe territorial. Sabemos que non era certo. Entón, queremos saber se xa se lle asignou un notario ao Concello para inscribir esa finca, se xa ten a escritura, se hai unha copia simple, de que fecha é esa compra, se a calificación urbanística da finca, se hai que recalificala, se non, como vai a facer o alumnado, se vai a ter horarios distintos, cando o centro faga actos, se os vai a discriminar, eses nenos non van a poder estar co resto do instituto, cando chova, se van a ter que estar dentro da caseta, cando vayan á cafetería, se teñen que esperar a que non haxa outros nenos para non mezclarse, os nenos de maior idade poden sair cando queiran, se o colegio vai a ter que estar pendiente deles, porque dos de 17 sí, como van facer con eses outros nenos, se existe un informe técnico que garanta a seguridade desas aulas, porque non se nos facilitou a ninguén, nin ao equipo directivo, por que non deron ningún tipo de explicación sobre o funcionamento, se se van a xenerar aceites, pezas, residuos, onde se vai a colocar, como ben dixen, ese contenedor, se o informe de inspección é favorable ou non. Tema de transporte, gustaríanos saber, xa que dixeron que non se iban a mezclar os nenos, na FP básica teñen dereito a transporte gratuito, van a ir cos outros nenos, vanos a discriminar, teñen que ir pola súa conta e pedir unha subvención para que lles paguen o transporte. Como se fará para o próximo curso, porque só van a ser en principio 2 anos, cando pasen os do primeiro ano, como van facer? Van a ofertar de novo outro curso, só van a ver os que pasen a segundo, como van a facer cos repetidores. Din que o instituto non se pode ampliar para o bacharelato por temas de ratio. Pois queremos saber cal é o ratio, por que non se fai. O bacharelato, sabemos que queda pequeno o instituto, non só para o bacharelato, senón porque neste momento o instituto xa ten deficiencia, e sobre todo, máis agora, que sabe que o día 30 a Xunta leva o tema de baixadas aínda máis de ratio, que significa que vai haber aínda menos nenos nas aulas. Queremos saber tamén, señor Mouriño, a finca do instituto, que a comprou vostede, 7.000 metros, por que non se pon a caseta nesa zona desa finca na que vostede fixo un convenio cos dueños e que está o Concello empeñado en 2 millóns de euros, posiblemente recurriuse, gracias a Dios, pero poden volver a non ter o Concello a razón, porque volveron a recurrir os propietarios, e que vostede volva a deixar endeudado en máis de 2 millóns de euros ao Concello polas súas artimañas. Se ten ese terreno, por que non o fan ali? Quizás porque están en juicio polas súas obras, e ao mellor non se pode, que tamén non lo explique por que non se pon ali. Neste Concello son todo imposición, señor Mouriño, porque usted lo dice. Este é un exemplo que se o inventario de camiños se solicita que se faga exposición pública antes de que sea definitivas as alegacións, non, porque usted non quere. Que se os sindicatos queren subida salarial e queren pactar con vostede e negociar, isto é lo que hai. Se lo quieren, lo toman, e se non, fago 3 camiños con eso. Que se hai que subir a tasa das piscinas, pois porque a usted lle dá a gana, aínda que os chamen racistas. Mire, se a Xunta quere invertir en Carral, a nos parecenos estupendo. E de verdad, non estamos en contra da FP, non lle intente dar a volta, porque vostede intentouno. Pero gracias a Dios, estos 3 ou 4 que estamos aquí, defendémolo, e a verdade non é esa. Se a Xunta quere invertir en Carral, mire, que asuma o centro de salud, que xa yo dixen moitas veces, que está pagando o Concello máis de 40.000 euros. Que faga unha depuradora nova, que pagamos hai unhas escasas semanas, o Concello de Carral, cartos dos veciños, máis de 5.000 euros por unha sanción.
por outra que vostede no 2018, por non facer o mantemento, houve que pagar, outra no 2012, e outra hai unha semana, xa llo dixen. Entón, señor Moriño, mire de que amplíen o IES, mire de que se faga o bacharelato, mire de escoitar os veciños, porque a maiores temos constancia, porque temos toda a documentación, que unha asociación sen ánimo de lucro, o Val de Culleredo, veu aquí a falar con vostede o 29 de abril cunha proposta, creo que bastante interesante, en donde propoñían facer un instituto nunha parcela en Sésamo. Un instituto que sería para o Concello de Culleredo, para o Concello de Cerceda, e incluso se lle propuxo a Arteixo, era para que tamén estuvera o Concello de Carral, e poder facer un instituto para que todos os nenos poideran ir e tuveran a posibilidade de non ter que desplazarse quilómetros e quilómetros, e non ter que ir ao mellor como os de Carral, que teñen que ir a Cambre, ou que teñen que ir a Laboral, ou que teñen que desplazarse a centros privados. Entón, nesa proposta, vostede aceptou e díxolle que estaba totalmente de acordo, que ojalá usted o poidera facer en Carral, pero que por temas de ratio non podía. E cal é a súa sorpresa que reciben? Un WhatsApp dunha concelleira, donde me vou abstener de decir o que poñía, máis que nada porque teño educación, en donde se negan e din que ahora que xa non. Donde din que ahora que xa non lles interesa. E cal é a sorpresa de que aos 2 días vostede publica que vai a meter o FP en Carral. Díganos, explíquenos tamén por que agora se opoñen a ter un instituto que podría servir para toda a área metropolitana. Dende a Alternativa dos Veciños, tal e como lle transmitimos ao Conselleiro de Educación, solicitamos que se acorde en pleno que non se proceda a implantación de FP no IES de Carral, mentras non se acrediten as garantías e as condicións materiais humanas, organizativas e pedagóxicas necesarias para o seu desenvolvemento, que se acredite cos correspondentes informes técnicos, organizativos e educativos, e que se facilite toda a información da comunidade educativa. E se me vai a decir que non é posible, non minta, porque aínda que o plazo de matrícula xa comezou o día 15 e finaliza o día 30, se a Xunta quere paralizalo, pode facelo, porque hai medios e pode facelo. É tan fácil como se algún neno se apuntou, ten formas a Xunta e hai programas técnicos onde conta con todos os medios técnicos para que dun día para outro se solucione. Entonces, queremos que nos dea a Alternativa dos Veciños, aos pais, ás nais que están aquí, o equipo directivo, aos mestres e todas as persoas que nos están vendo toda a información que solicitamos e que se posicione, e que escoite o Concello de Carral, e que deixe de posicionarse por un goberno da Xunta en donde o que está facendo é non escoitando aos veciños. Moitas gracias. Algúna intervención? Señora Blanco Fidalgo. Bueno, boa tarde, veciños e veciñas. E, bueno, no fondo, estou absolutamente de acordo co que comenta a señora Rabuñal, ademais de que, bueno, podo contrastar que ten exactamente a mesma información que teño eu, prácticamente. Pero hai unha serie de explicacións que eu pedille ao alcalde, sinceramente, señora Rabuñal, e darlle un papel que non lle corresponde. Decir, vostede meteuse nun fregado que non lle corresponde. Quero dicir, isto é competencia única e exclusivamente da Xunta de Galicia. Chega aquí, pon unha caseta e todos calamos. Podemos salir á calle con cacerolas e tal. Para que se mete o Concello a bombo e platillo a sacar e veña o alcalde de Carral sale defendendo unha FP básica e meténdose nun lío que non tiña ninguna necesidade. Vou continuar explicándolle á veciñanza o porqué o Partido Socialista non acudiu ás manifestacións como grupo político. Sabemos que hai compañeiros e compañeiras que si foron, pero a nivel personal. Por qué? Porque entendemos, como decía, que este asunto é únicamente da Xunta de Galicia. E hai que reclamarlo a Xunta de Galicia. E o que votamos de menos é que o equipo de goberno non estivera reclamando o mismo que reclamamos tanto Alternativa aos Veciños como o Partido Socialista. O Partido Socialista optou pola vía institucional presentando todas estas reclamacións no Parlamento de Galicia por medio das nosas compañeiras. Pero así, agora vou falar do que sí que lle compete ao señor alcalde. Primeiro anunciou un platillo esta iniciativa que, por os motivos que xa comentou a señora Rabuñal, comentarei un pouco por encima máis adiante, non se entende.
Logo anunciou que se van comprar uns terrenos. A veciñanza ten que saber que eu esta semana reuníme, bueno, e a semana pasada ou anterior, pedi unha serie de documentación que non se me facilitou por medios electrónicos. Entonces esta semana viñen, estuve falando cos técnicos, ca secretaria municipal e máis co técnico de urbanismo. Pois, segundo a información recibida, non é que non haxa un terreno, é que non hai expediente de compra de terreno. Entonces, non sei, vostede anunciou que iba a comprar un terreno, pero a día 25 de xuño non está ni siquiera falado, o sea, non hai unha intención. Se hai terreos propiedade do Concello, que pola súa calificación urbanística actual, e segundo me informou o técnico de urbanismo, tardarían aproximadamente un ano en tramitarse para que se poidera utilizar para isto. Pero máis sangrante é que a secretaria municipal non lle conste solicitude algunha da Xunta de Galicia de terrenos. Polo que entendemos que a Xunta xa sabe onde vai ubicar. Non lle pediu o Concello terrenos, entonces xa saberá onde vai ubicar, non sei para que lles ofrece. Pero que non sabe onde se vai ubicar, e que máis urxencia ten por sabelo, é a dirección do centro, que ten que organizar esta nova oferta educativa cunha normativa radicalmente distinta á da ESO. Nunha das publicacións en redes sociais do Concello de Carral poñía algo así como organizaremos as entradas e salidas. O Concello non ten que organizar nada, señor alcalde, é a dirección do centro. É que aquí a Xunta é a dirección do centro, é que, de verdad, que non ten ese papel. Logo a pregunta cae polo seu propio peso, comentaba xa a señora Rabuñal. Van entrar vehículos no recinto escolar? Vai haber produtos químicos, motores de combustión, baterías eléctricas? Quen vai supervisar todo eso? Vai estar o centro aberto? Xa que o alumnado do FB, como comentaba, algúns deles poden entrar e sair sin dar explicacións, pero evidentemente isto trasladámoslo á Xunta de Galicia. Non lle preguntamos ao señor alcalde porque el non ten nin por que sabelo. Mire, señor Mouriño, deu vostede cunha concelleira que defende o ensino público, pero defende o ensino público de calidade e de excelencia, un ensino inclusivo. E me vou poñer melancólica, fíjese. Deu vostede cunha concelleira que sabe moi ben do que fala, porque ademais de que estou convencida desto, e aquí está presente, estou autorizada para decirlo, dunha rapaza que é casi maior de edad, que lle faltan 15 días, son a nai dunha rapaza que acaba de rematar unha FP básica, cunha media de 9. Unha nena que aos 15 anos estaba desahuciada para o sistema educativo. Non encaixaba co sistema educativo. Pero non só iso, sino que ademais de sacar ese 9, enganchouse de novo e vai facer o ciclo medio únicamente porque quere facer un ciclo superior. O sea, enganchouse absolutamente ao sistema educativo. Porque, señor Mouriño, ese alumnado que quere implantar no que quere a Xunta de Galicia implantar no IES, é un alumnado con unhas necesidades e con unhas características moi determinadas. É un alumnado tremendamente sensible. É un alumnado que temos que darlles toda a atención que merece, evidentemente, calquera alumnado, pero incluso máis. Hai que volver a enganchalos. Non podemos dar por perdidos a chavales de 15 anos. E se nós temos a 18, non vamos ter 8, 10, 12 nenos e nenas que estean nunha caseta, nun instituto no que non se poden relacionar absolutamente con nadie máis, nada máis que entre eles. O que estamos facendo é un gueto. Estamos facendo que eses chavales, porque esta rapaza, que ten nome, se chama Paloma, está ali sentada, estaba nun IES que tiña, perdón, non é un IES, é un Centro Integrado de Formación Profesional, que tiña un montón de FPs, que tiña un montón de rapaces ao redor cos que se podía relacionar. De feito, a súa parella é un FP totalmente distinto dela. Estes rapaces non se poden relacionar absolutamente con nadie máis porque non poden coincidir. Non podemos, como lle decía, darlo por perdido. É un alumnado que non vai socializar, que ninguén máis van a estar absolutamente aillados. Que vai facer cando sexa o Festival de Nadal? Poñemos horarios, os da ESO unha hora, os da FP noutra. Mentres non estén eses baños que vostede solicitou a Xunta, é dicir, que non estaban previstos, porque según publicou en redes sociales, o solicitou vostede, cando un rapaz de FP teña que ir ao baño, temos que meter os da ESO dentro das clases para que non se crucen polo pasillo. De verdade, iso é inclusión. Pero bueno, me parece, ademais de cruel, que o obxectivo da FP básica é eliminar os, polo menos, luchar contra o abandono escolar, que é unha auténtica lacra na nosa sociedade. Coñezo as necesidades do centro, que vai para 11 anos, e non máis que mirar a fachada norte para saber que nadie se acordou del desde o ano 2015.
Non hai máis que ver os datos ano a ano para ver que queda pequeno. E como lle decía a señora Rabuñal, vai quedar máis pequeno, porque afortunadamente se van baixar as ratios. É dicir, vai haber menos alumnos por aula, o cal aplaudimos. Por lo tanto, van necesitar máis aulas. Coñezo as dificultades dos desdobres, é dicir, cando hai alumnos que teñen que ir a inglés e outros que teñen que ir a francés, teñen 2 aulas para facer eses desdobres. Para 4 cursos. Primeiro, segundo, terceiro e cuarto. Vamos poñerlle unha línea 2. Próximo a línea 3 en cuarto este ano. Vale? Coñezo que non tivo, nin tuvo no seu momento, nin o ten agora, algo que se falara, pero non se chegou a ningún acordo, nin hai espacio, non hai salón de actos. Fan as graduacións no patio. Cun patio cuberto moi pequeno, que cando chove, pois chove, e cando fai sol, pero todos debaixo non caben. Voulle facer unha interpretación libre pola miña corta. Perdón, me faltou un punto moi importante e que creo que yo comento en todos os plenos. Coñezo tamén todas as dificultades de transporte para bacharelato de FP. E xa vou farta de dicirlle que pelexe as frecuencias das rutas. Que pelexe para que haxa máis frecuencias para o bacharelato no IES, do David Buján. Que pelexe porque haxa máis rutas a Betanzos. E incluso a certas horas, como é a hora das 3 da tarde, que o autobús que veña unhas 2:30, outras 3, porque ven absolutamente masificados, ven a xente de pé, porque veñen os chavales unha vez que chega o bus a Someso, a partir de aí ven o bus repleto e ca rapazada de pé. Pelexe un autobús máis a esa hora. Eso sí son competencias do Concello. En canto á asociación que comentaba a señora Rabuñal, que, bueno, todos os que temos redes sociales o vimos, e os que non, o viron esta semana en prensa, porque saliron tamén en prensa. Eu voulle facer unha interpretación libre de todo o que pasou ca asociación. Pode decir que son moi imaginativa, pero unha asociación allea ao Concello, a Asociación Valde Culleredo, plantéxalle unirse á petición á Xunta para a creación dun polo de ensino público en Sésamo. Un proxecto moi ambicioso que, por certo, tive unha ocasión de ver e que animo ao público, que a asociación estará encantada de entregarlo, porque é maravilloso. Vostede inicialmente acepta, pero tuvo mala suerte de que lle aceptaron Cercé de Culleredo. Cachis. Entonces, máis tarde, despois de aceptalo de palabra, son uns días máis tarde de coñecer os plans da Xunta para o IES, desmárcase dese proxecto sin darles ningún tipo de explicacións e, ademais, polo que me trasladan de malas maneiras. Explicación que enseguen sin dar a asociación que llas pediu. Ata aquí, feitos. Agora a miña interpretación. A Xunta chamou na consultas e lle dixo, pero vamos a ver, como vai vostede plasmar unha firma ao lado do alcalde de Cercede e ao lado do alcalde de Culleredo, ambos do Partido Socialista, en ano preelectoral? Olvídese, non o vai firmar, voulle dar un FP para vostede soiño. E que vostede non coñece as necesidades de FP básica, dixo, bueno, con isto igual lle poñen o meu nome o IES. Xa trouxen o IES da ESO e agora vou poñer un FP. Tragou, José Luis, tragou. Que necesidade tiña vostede? Ninguna. Non tivo tantos miramentos a hora de poñer a súa firma o carón da miña, en certos momentos. Os señores de Alternativa sábeno perfectamente. Nese momento puxemos a firma e eu, sinceramente, vostede o sabe, non teño absolutamente ningún problema en poñer a miña firma ao seu carón sempre que sexa polo ben da veciñanza de Carral. E vostede sí tivo problemas para poñer a súa firma ao carón do alcalde de Cerceda, do alcalde de Culleredo, cando era un proxecto que a señora Rabuñal indicou que era un IES de bacharelato, pero que ademais de bacharelato con todas as especialidades, non solamente ciencias e letras, non, tamén estaría as artes, estaría formacións profesionales de ámbito logístico, estaría tamén mantemento de vehículos e outras ramas máis. O proxecto é moi ambicioso. É un proxecto que estaría ubicado máis ou menos en frente de onde están facendo agora na entrada da terceira ronda desde a 6, onde están facendo o British School, pois do outro lado da autovía. Xa lle digo, non me arrepinto de plasmar a miña firma ao seu lado, volvería a facer, ás veces que fora necesario. Segundo vostede, a esa asociación indicoulles que só apoiaría o proxecto se a Xunta daba o visto bo. A ver, primeiro se apoia, logo se manda a Xunta di que non e se pelexa, porque se a Xunta dá o visto bo, ninguén lle necesita. Xa o fai. Como vai apoialo se a Xunta o apoia? Non, haberá que pelexalo. Entón, é o que lle plantexo, porque no punto de orden do día aparecía algo así como adopción de acordos que procedan en relación coa información, participación comunicativa e posicionamento institucional do Concello de Carral. Como posicionamento institucional do Concello de Carral, que é o que lle plantexo? Unirnos a ese proxecto de polo educativo, beneficioso especialmente para o rural.
e Carral en concreto, porque Culleredo ten moitas zonas urbanas e ten moitas zonas que xa se amañan de outras maneiras, pero o rural de Culleredo, Cerce de Carral, ten serios problemas, vale? En ese caso, pensaremos xuntos, sin ningún tipo de problema, vostede o sabe. Porque, e de que vostede alguna vez me dixo que non era de fiar, sí que son, Son. Eu cando lle digo que firmo ao seu lado, firmo. Ainda está a tempo de poñerse ao lado da veciñanza. Non servirá de nada, ou sí, segundo informa a señora Rabuñal, eu desconocía, pensei sinceramente que non se podía facer nada, pero se se pode facer algo, pois ainda está a tempo. Cousas que comentou tamén a señora Rabuñal xa, pois eso, que pasará co alumnado que teña que repetir? Ten que ir para outro centro. Non, o sea, isto non é unha pregunta, isto é unha afirmación, porque pasou este ano, na Laracha. Unha aula similar aos rapaces, que afortunadamente ao final non pasou, non tuvo que repetir ningún, pero estuvo a piques de repetir un e tiña que cambiar de centro. Entonces, que fixemos? E o ano que ven que facemos? Ofertamos segundo a Laracha. Este ano oferta segundo de perruquería. Primeiro non oferta porque só ten unha aula. Entonces ofertamos primeiro o segundo. Entón, a próxima vez que vostede interprete que non son de fiar ou que sou desleal, mírese o espello e pense onde está vostede e onde estou eu. E pense que sempre que digo non a algo, plantexo unha alternativa. E non entendo nin o non porque non duns, nin o sí porque si doutros, nin as medias tintas. O objetivo deste pleno, para min, é chegar a un acordo institucional, que foi o que se plantexa na orde do día. E sei que de aquí non salgo con ningún amigo, tampouco viñan a eso. Pero, por favor, pense ben en que está meténdose e por qué. E pelexe con todo o Concello de Carral a favor dunha FP absolutamente de excelencia, xa non de calidade, de excelencia. Moitas gracias. Gracias, señora Rabuñal, por darnos as gracias por celebrar este pleno. Gracias tamén polo tono no cal estuveron falando. A verdade é que imaginación hai moita, moita imaginación. Eu que lle conste que vamos a firmar en breve tanto o Concello de Cerceda como o Concello de Culleredo, o cal eu creo que vai estar usted incluso presente, pois os propios deslindes, non, dos concellos, e que lle conste que teñen moi boa relación con calquera deses dous alcaldes. Por lo tanto, non me doi en prendas ter que firmar algo que considere que é beneficioso para Carral, sempre cando sexa así e sempre que este convencido de que é unha cousa boa. Falamos da FP, falamos de que o señor Mouriño adelantouse, o señor Mouriño, o alcalde de Carral, que sabía todo e incluso lle ofreceron aquí para non lle dar a outro ayuntamiento, cousas desas. Totalmente non certo. Non certo. Asistín desde que me chamou o director territorial para dicirme que podíamos implantar un FP de automoción, chamémoslle así, en Carral. O primeiro que dixen é, pois, adelante, que iso é unha oportunidade importantísima para Carral. Bueno, así foi, inicianse as conversacións, por suposto que o Concello de Carral non ten nada que ver en ensino, o Concello de Carral non ten que mirar onde poñen os bidós, onde poñen a ferramenta, cando a limpan, cando non a limpan, imagino que habrá docentes especializados neso. Imagínome que os outros docentes que se realmente lles toca entrar aos nenos no centro, é normal que teñen que entrar no centro, pero aí teñen que entender todos que o Concello de Carral en ningún momento vai organizar o que é o claustro de profesores ao instituto, nin o Vicente Otero, nin incluso a Galiña Azul. Esa é a competencia da comunidade autónoma. Pero sí, unha deferencia por parte da Xunta de Galicia, si Carral quería optar a un módulo destes que se chaman nómadas de FP de automoción, e xa morí que sí, porque sería un irresponsable. Que pleno estarían solicitando ustedes se se enteran de que o alcalde de Carral renuncia a ter un FP nómada? Que pleno estarían facendo aquí? Que pleno? Canta xente habría? 4, 40, 400? Eso sí que me chamarían irresponsable. Aí sí que me chamarían irresponsable. Pero quero o mellor para Carral. E a FP tamén. É unha experiencia. Eu, antes de decir que sí, por suposto, nesa mesma tarde chamei a outros concellos que teñen esas aulas nómadas. E todos me dixeron que estaban encantados, que non lles generaba ningún tipo de problema e que incluso indirectamente
os veciños lles parecía que os alcaldes que habían participado niso, cando é realmente a Consellería que ten que tomar todas esas medidas, e sobre todo esas medidas de seguridade que me están falando dos bidós, non bidós, se van ao baño xuntos, se non van ao baño xuntos. A ver, home, eu creo que acá hai docentes por aquí, tan irresponsables son como para non saber como hai que enseñar a un neno, como non hai que enseñalo, ou se ten 15 anos, ou se chega aos 19, se ten que repetir ou non ten que repetir. Ten que saber o alcalde. En quen depositamos nós os nosos impuestos cando pagamos, e sobre todo aos maestros, e aos médicos, e aos outros. Digo eu, non serán os docentes os que terán que facer esas cousas e que coidan aos nosos nenos como realmente teñen que coidar. Digo eu. Digo eu que é así. Pero bueno, oye, si por suposto que canto menos traballo teñamos, máis cómodo é, e máis cómodos estamos, e polo tanto menos problemas vamos a ter. Non me doi en prendas ter que decir que se se colle a cousa con ilusión, o Concello de Carral pode en algún momento, cedéndolle terrenos, que hai que ceder terrenos á Xunta como se cederon cando foi do Instituto po bachiller tamén. Sabemos o que son as ratios de bachiller, sabemos os médicos ou os maestros que se necesitan para cada curso de bachiller, e sabemos incluso a limitación de espacio que temos no Concello, no Instituto de Carral. Por eso que o que temos que facer é eso, conseguir esa finca anexa a eses terrenos xa do Instituto, para iso, para facer o salón de actos, para ampliar para bachiller, que Carral está medrando e cada día hai máis habitantes e, polo tanto, hai incluso habitantes xóvenes, esas parexas novas que veñen van ter nenos, por suposto que vamos a conseguir en poucos anos que podamos ter un instituto de bachiller en Carral tamén. E se podemos ampliar o de FP, por suposto que tamén. Como vai dicir un alcalde que non quere un FP? A quen se lle ocurriría? Por qué? Porque aos docentes lles pode parecer máis traballo do que realmente teñen que facer. Non, verdad? Non, non é iso. Pois non entendo tampouco daquela. Bueno, falábame de fechas, de que si 12 de maio, 22 de maio, escrito o profesorado. Eu sí que tuve en dúas reunións co director, que me conste que nadie me invitou a máis veces das que fun ali, só exclusivamente fun cando me invitaron ao instituto. Só exclusivamente. Xa que usted está autorizada para falar, eu tamén estou autorizado para decir o que sei. Só exclusivamente me invitaron as veces que fun. Non faltei ninguna. Por suposto que nas reunións que tuve o director, os primeiros días ou as primeiras reunións estaba un pouco recitente en canto a que dicía, home, o claustro, non sei se nós temos que participar, non temos que participar. Eran cousas puramente técnicas entre o director territorial e o propio director. Si, lle dixen, home, director, eu que te vou a defender, se tes algunha dúda, se tes inquietude, se ves que algo non vai a poder funcionar, se necesitas de algo no cal poidamos exigir, está toda a túa entera disposición para todo o que se necesite desde o centro do IES de Carral. E se se lle axunta, e vou de primeiro a onde faga falta. Iso tamén é verdade. Pouco máis teño que dicir, porque creo que xa o dixeron todo. Pero si dicirles algo máis. Señor Mouriño. Si lles vou dicir algo máis. Mira, o ciclo de grado... Por favor, un poquinho de silencio. O ciclo de grado basicamente de vehículos son 2.000 horas. Nesas 2.000 horas hai de docencia, que son 250 horas, máis ou menos, e o resto son prácticas. E como ben falaba vostede, pois todo o que se pode facer, o que non se pode facer. E facías alusión a algunha persona que pode estar aquí, que conseguiu, pois con FP básica, conseguiu isto. Os títulos que se obteñen ao finalizar estes estudios son o título de graduado deso, por suposto, e o título técnico básico de mantemento de vehículos, non? Estes títulos permiten acceso a calquer título formativo de grado medio ou de preferencia para a súa misión no caso de haber solicitado plazas nos distintos tipos que llevo a decir: edificación e obra civil, electricidade electrónica, enerxía e auga, fabricación mecánica,
industria extractiva, informática e comunicacións, instalación e mantemento, madeira, moble, cortiza, marítimo pesqueira, química, transporte e mantemento de vehículos. Mira hasta que punto esa cousa que você está dicindo que era máis cambiar o aceite non sei que de chapa, atopámonos con que vai a servir, entende, para focar todos os nenos, pois que ao mellor que non lles gusta a eso en sí, enfocalos a FP, non? Eu estou vendo en todo momento, alguén incluso falaba, non, que se fora da panadería, pastelería, pois era mellor e tal, porque uns andan con un buzo azul e outros con blanco. Os nenos, uns traen unha cousa e outras outra, digo eu, non? Será absolutamente a mesma formación profesional, depende o contenido de cada unha delas, non? Eu pouco máis lles podo decir que a implantación de FP básica en Carral é un punto de partida para que Carral, agora con máis de 7.000 habitantes, poidamos enfocalo xa de cara a pensar no bachiller, a pensar en máis FP, e, por suposto, a pensar en Carral, a poder ser, non? Porque estamos habitantes. Estamos, de feito, como ustedes fan alusión, unha asociación a cal, pois, considerei moi correcta no seu día, sigo considerando, na cal me veña a ver 4 personas, a petición dunha concelleira que conocía esas outras personas, esa asociación plantexa o tema de dicir, bueno, nós somos unha asociación de veciños, dali de Sésamo, e como la están facendo ali un instituto, un centro educativo, British School, pois nós queríamos ao lado facer algo e tal, e non sei se o apoio por parte do Concello, deixame todo o que sea aumento en educación, como non vamos a apoiarlo sin problema ningún. Vale. Bueno, que é privado? Non, é público. E falaron que a Xunta ustedes para saber, decir, que previsións ten a Xunta, se vai ampliar en Cambre, se vai ampliar en Carral, se vai ampliar en Arteixo, non sei, porque vos cantos son 3.500 habitantes, son a mitad do que é Carral, bueno, facer un instituto de FP, non sei que máis, está ben. Vale, pois non, vos en canto teñades, eu penso que o que tedes que facer é falar ca Xunta, co xefe territorial, co director territorial, e a partir de aí o que teñen que facer é, unha vez que teñan eso, pois non hai problema ningún, que se lle din pa diante, o Ayuntamiento de Carral, por suposto, terá que expoñelo, unha vez que te sumas a un tema educativo desto, hai que expoñelo ao público, e dicirlle aos concelleiros, por lo menos, non? Unha decisión desa envergadura. Non é plasmar unha firma aí sin máis, porque o alcalde de Cerceda máis o alcalde de Cullería, onde vai do Arteixo, onde vai do Cambre, que era para todos eses, non sei onde van, non? Pero bueno, pode ser tamén así, incluso o da Coruña se quere ampliar. Seguimos sendo receptivos a esa asociación, unha vez que esa asociación nos diga que tuveron reunións de cara ao que pode ser a estrategia educativa na comarca, e que hai posibilidade que se pode implantar un instituto do que sea, o FP do que sea, se é de todo, e se é sectorial, relacionado coa agricultura, pois tamén perfecto. Pero, bueno, con algún dato, non poden mandar un papel por WhatsApp, firma aquí, cando as outras firmas tampouco non están dos outros alcaldes, Pero, bueno, é iso, que estamos ante a disposición de colaborar principalmente con calquer ente que nos rodee, como estamos facendo con o Consorcio das Mariñas, como estamos facendo con outras cousas por aí, con OZA, cando facemos os obradeiros estos, con Abegondo, e que incluso con Betanzos e todo. Por eso que o Concello de Carral está aberto a todas as propostas que poidan facer. Agora, relacionado co tema do Instituto e relacionado co tema de FP, eu direilles unha vez máis que é unha oportunidade única que podamos ter FP en Carral, básica en Carral. É por iso que, por parte do actual equipo de goberno, creemos que non debemos ir para nada para atrás, que sí, exixirlle á Consellería que cumpra con todos os compromisos que lle transmitiu a dirección do centro e o claustro do centro, por suposto, e aí estaremos a disposición da dirección do centro e do claustro do centro, que esperemos que sigan os que están, e senón, pois, os que veñan a súa inteira disposición absolutamente igual, como hasta agora estuvemos sempre cando desde o Instituto, indan que o Concello non ten competencias, non é como no Vicente Otero, non ten competencia de ningún tipo, sempre que nos pediron para calquer cousa, aí estuvemos sempre a súa disposición. Bueno, levanta a sesión. Señor Mouriño, por favor,
eh,